Poñer en valor as principais especies que se descargan na lonxa de Ribeira. Con este obxectivo, a Asociación de Empresarios e o Concello, en colaboración coas confrarías e OPMEGA, poñen en marcha a Feira Gastromar. Todo aquilo que poda axudar a dar un valor engadido, a dar a conocer o noso peixe, o noso produto da ría como o mexillón, e que iso poda redundar pois nunha mellor comercialización, sempre foi algo que tuvemos en mente. O evento terá lugar entre o 10 e o 12 de setembro na Praza de España. Nace con vocación de continuidade, polo que agardan unha gran resposta do público. Queremos iniciar esta primeira etapa desde a asociación e máis con todos que organizamos o evento, pois tamén decidimos presentalo en setembro. Decidimos presentalo en setembro porque en agosto teríamos moita masificación. Queremos que, digamos, os ribeirenses pois sean os primeiros en disfrutar deste proxecto, non? Os asistentes poderán degustar lirio, xarda, xurelo ou outras especies que non acadan tanto valor comercial, pero que ofrecen infinidade de posibilidades a través de diversas preparacións. Nós decidimos facer unha festa un pouco máis que se achegue máis ao consumidor diario, non? Que sea un peixe, un produto, non que sea un produto que nos gusta a todo, que sean cigalas, que sean lombrigantes ou nécoras. Aquí vamos a ir ao peixe produto que é un peixe diario, que se come nas casas das familias diariamente, e que sí nos gustaría que probaran, que é un peixe que intentamos promocionar do que non está moi valorado, está máis desvalorado, pero que sí, que de verdad que é un placer comelo porque está riquísimo. Os produtos do mar dentro da gastronomía dos concellos pois ten que ocupar o seu lugar que merece. Aquí os comenzos nunca son bons neste tipo de exaltacións. O que pensamos é que a continuidade teremos que ter unhas inspiracións asequibles para seguir mostrando os produtos do mar e acercándolos pois, aos axuntamentos a todos aqueles que os queiran visitar. Haberá 6 postos que ofrecerán peixe e marisco a degustar nunha carpa instalada na Praza de España. Desenvolveránse ademais actividades complementarias como un obradoiro de cociña para os cativos o domingo a mediodía ou un show cooking o luns ás 12 a cargo de Miguel Mosteiro. A organización estima repartir unhas 3.000 racións entre todos os asistentes.